da festa do Mexillón patrocinada polo Club de Remo Rianxo. Ayer hubo mucho ambiente, estuvo muy bien. Hoy empezamos hasta las 11 de la mañana. Estamos esperando por las autoridades y después a continuación seguimos hasta las 3 de la tarde más o menos, 3:30. Y queremos agradecer a todos los colaboradores, Xunta de Galicia, medios de información, e a ver se para o año estamos todos aquí e repetimos a mesma festa. Gracias. Vale, moi boas, pois estamos, creo que é a 15ª edición da festa do Mexillón de Rianxo, organiza o Club de Remo, e, bueno, un pouco é para buscar fondos para poder subsistir durante o ano. Entonces, o que facemos aquí é varias recetas, aproveitando xa que temos un bo produto como o Mexillón. Este ano, bueno, pues, temos 7 recetas, nas que está o rianxeiro, que é un pouco con verduras, fabas. Este ano incorporamos de garbanzos, e pois temos as croquetas, temos uns canapés que fixemos este ano con un mousse de mexillón, un pouquiño de crema de queso e unhas peras ao viño, temos a empanada tradicional, temos o escabeche, temos a vinagreta, e os mexillóns ao vapor, un pouquiño así. A previsión é sempre un pouco contando dunha base de 3.000 racións. Bueno, este ano, pois o sábado onte foi espectacular. Nos facemos unha xornada de tarde, empezamos ás 8, xa eran ás 7:20, xa estábamos camiñando. E sobre as 11:30 ou así, pois seguíamos na marcha, a verdad que foi espectacular. E hoxe o día parece que nos acompaña, que non está día de playa. Esperamos que sea pois igual que o de onte, verdad? Está espectacular, de verdad, é un mexillón que xa vedes ao vapor, ten un sabor pois moi bo este ano, verdad?